a idea de Catro Ventos é basicamente publicar na nosa lingua libros sobre temáticas que non atopábamos como consumidores. Entón, tendo en conta ademais que o galego é a lingua máis utilizada no mundo da economía social e das cooperativas, parecíanos moi importante poder ter este tipo de publicacións da man de todos. Pois estamos especializados en 5 eidos, que son consumo responsable, economía social, educación alternativa, dereitos humanos e ecoloxía. No aspecto da produción, vimos de crear un selo que se chama Claro en Galicia, ainda é moi noviño, pero queremos que quede claro que nos producimos en Galicia, de que as obras procuramos que sean precepto da economía de proximidade, de traballar en local, de que repercutan na nosa contorna. Somos profesionais de distintos ámbitos e iso está moi presente. Agora hai diseño de comunicación, traducción entre os nosos perfis profesionais e iso implica que hai que aproveitar. O interesante desta obra é que non se centra solo no aspecto de como montar unha horta seguindo os principios permaculturais, senón que é moito máis amplo e aplicas todos os principios á túa vida, coa idea de pensando non facer un mundo máis sustentable, resiliente, e aquí vaiche dando claves para que vayas incorporando no teu día a día para deseñar ese outro mundo. A idea no caso desta nova obra, que por momento titulamos Mapa Ecosocial de Galicia, é tratar aspectos non só económicos da realidade galega, senón tamén vincular a economía a aspectos sociais e ecolóxicos. Entón, coa axuda dunhas infografías potentes e duns textos moi descriptivos, moi claros, o que queremos é que calquera persoa poda facerse unha idea de cal é a situación de Galicia neste ano 2019. Pois podes mercala a través da nosa web, en calquera librería de Galicia, porque estamos coas dúas distribuidoras principais de Galicia, e tamén en no que chamamos espazos amigos, que son espazos como tendas de consumo responsable, determinados bares, e así que son tendas de agasallos tamén, que teñen ideas afíns ás nosas, entón decidimos vender aí. E despois tamén na nosa sede no Espacio Nido en Vigo, que está no Casco Vello de Vigo.